paso de Portugal a Galicia no camiño central portugués e pola Ponte Internacional de Tui. Antes da súa inauguración en 1886, os peregrinos tiñan que atravesar o río Miño en barca, ao igual que no camiño portugués da costa. Polo vial superior pasa o tren que une dous países, dúas culturas irmáns, a galega e a portuguesa. Ao fondo, Tui, unha cidade chea de beleza e encanto que foi capital ata o ano 1835 dunha das 7 provincias do antigo Reino de Galicia. Acompañádeme a descubrir o noso patrimonio cultural, a descubrir o camiño portugués. A Catedral de Santa María de Tui é ben de interese cultural. O templo comezou a construírse en 1120 e foi finalizado en 1180. É un expoñente da arquitectura románica e os seus constructores tomaron de referente a de Santiago de Compostela. Na portada principal, as estatuas que hai nas columnas son imaxes de reis e profetas que apuntan cara ao tímpano onde se ilustran episodios da vida de Xesucristo. A fachada principal contrasta coa fachada norte ou de San Epitacio, que é a principal expresión do románico na Catedral de Tui. No interior do templo destaca o retablo barroco da Expectación da Santísima Virxe. O coro atópase na capela menor, que está pensado para aqueles clérigos que cantaban durante os oficios. Non hai que esquecerse de ver no claustro a colección epigráfica e heráldica cuxas pezas máis antigas son da época visigoda. Nas inmediacións do claustro está a sala capitular de estilo románico. Unha visita ao Museo Catedralicio completa o percorrido pola Catedral de Tui. Este espazo alberga pezas de gran valor, como unha colección de cálices e vasos sagrados. Na catedral coñecimos ao patrón da cidade, San Telmo, que, ademais, é protector dos mariñeiros. A grande devoción que hai na vila por este sacerdote levouno a erixir tamén unha capela para honralo. Este templo é un exemplar único do barroco portugués en Galicia, o barroco miñoto. No espazo que ocupa hoxe en día a capela, acabada en 1803, estaba a casa onde morreu San Telmo. O mosteiro de Santa Clara combina o manierismo e o barroco portugués. Viven no mosteiro monxas, as que lles podes mercar os famosos peixes da amendoa. Na nosa visita por Tui non hai que esquecerse de pasar pola igrexa e o convento de Santo Domingo, preto do río Miño. A pegada portuguesa na arte volverémola a apreciar no retablo barroco do convento de San Antonio, que atoparemos no noso camiño en pleno centro da vila. Ao longo do camiño hai moitas igrexas consagradas ao apóstolo, dende pequenas capelas como a de Santiaguiño de Antas en Mos ou igrexas como a de Redondela, no centro da vila, que foi promovida polo arcebispo Xelmírez. Na vila do Acueducto tamén está a fonte dedicada a Santiago Matamoros. En Redondela únense as dúas variantes que ten o camiño de Santiago portugués, unha polo interior, que é a que acabamos de ver, e outra pola costa. Se elixides ir pola beira do mar, temos que comezar o camiño na Guarda. Na praza do Concello está a igrexa parroquial de Santa María, de estilo barroco, aínda que a súa orixe é un templo románico. Destaca o seu retablo interior na capela maior, dedicado á Asunción da Virxe María. O convento de San Benito foi fundado no século XVI. As monxas abandonaron o convento de San Benito no ano 1983 e tras unha reforma converteuse en hotel. A igrexa do século XVII segue adicada ao culto.
Na ruta da costa destaca o mosteiro de Santa María de Olla, edificado en 1137 durante o mandato do rei galego Alfonso VII. Uns anos despois entrou a formar parte da Orde do Císter. Ao estar xunto ao mar, moitas veces os monxes tiñan que defender o territorio como soldados. Foi por este motivo que Felipe IV, despois dun ataque dos turcos en 1624, concedeulle o indicativo de real. A nosa entrada a Nigrán é por San Pedro da Ramallosa. Cruzaremos unha ponte medieval do século XIII sobre o río Miñor. No medio conta cun cruceiro coa imaxe de San Telmo, bispo de Tui, ao que se lle atribúe a súa construcción. En San Pedro da Ramallosa tamén hai un templo que honra o patrón da parroquia. O templo é de orixe medieval, pero foi reedificado posteriormente. No noso camiño tamén nos atoparemos con San Cid de Nigrán, de estilo barroco. En Arcade tamén hai un templo de orixe románica dedicado ao apóstolo. A Peregrina é outro dos grandes templos do camiño portugués a Santiago. É barroco con suxerencias neoclásicas. A súa planta está inspirada nunha vieira. Dentro da cal está a forma da cruz. A portada acolle no alto unha imaxe da Peregrina do século XIX. Outros monumentos eclesiásticos na cidade do Lérez son a Basílica de Santa María do século XVI e a de San Francisco. No camiño son numerosos os templos dedicados á Virxe, como a igrexa parroquial de Santa María de Caldas. No tímpano podemos ver esculpido un cordeiro que sostén unha cruz, representando o Agnus Dei, moi habitual na arquitectura románica galega. No noso paso por Caldas vale a pena pasar pola igrexa de Santo Tomé de Canterbury de finais do século XIX. É importante porque foi construída sobre os restos da Torre de Dona Urraca, residencia dos arzobispos compostelanos. En Os Martores, na parroquia de Valga, hai unha pequena capela dedicada a San Mamede. Moitos consideran que aquí puido ser enterrado o bispo galego Prisciliano, que foi condenado a morte por bruxería xunto a algún dos seus seguidores. En Pontecesures cruzaremos o seu casco histórico ata a igrexa de San Xulián de Requeixo, que é unha construción de orixe medieval. Padrón é un dos puntos máis importantes da lenda do apóstolo. Foi aquí onde apareceu no século I a embarcación que trasladaba os restos de Santiago o Maior. Segundo se conta, foron os discípulos Teodoro e Anastasio os que o trouxeron a Galicia. Unha vez chegaron a Orela do Sar, deixaron o corpo do apóstolo sobre unha pedra, que daquela denominaron o Pedrón. Na Fonte do Carme podemos ver un relieve medieval coa traslación na barca, escena que tamén está presente no escudo de Padrón. Sobre o motivo inspirado na vida do apóstolo está outro sobre o bautismo da raíña Lupa. Na nosa estancia en Padrón hai que visitar a igrexa de Santiago onde se garda o Pedrón. O templo foi reformado en varias ocasións e na actualidade é de estilo neoclásico. En Padrón naceu o Premio Nobel Camilo José Cela e tamén a escritora Rosalía de Castro. Os dous literatos teñen museos dedicados á súa vida e obra en Padrón. A Fundación Camilo José Cela ocupa 5 das 8 casas adosadas da antiga Casa dos Coengos.
Un camiño lévanos a ascender ao Monte de San Gregorio, máis coñecido como Santiaguiño do Monte. Alí atoparemos unha capela dedicada a Santiago. Na fachada da capela repítese o motivo do bautismo da Raíña Lupa. No noso camiño cara a Santiago de Compostela atoparémonos coa Igrexa da Escravitude, templo mariano que ten moitos devotos dos milagres. Son moitas as estancias que pode atopar o peregrino durante o camiño para recuperar folgos. En Rois encóntrase o Pazo de Faramello, un pazo histórico atravesado polo Camiño de Santiago portugués. A tradición peregrina do Camiño portugués está representada no Cruceiro de Calos ou de Francos, nas inmediacións da ponte medieval de Francos. O monumento, na parroquia de Calos, representa un Cristo crucificado flanqueado por 2 peregrinos. Este cruceiro está considerado un dos máis antigos de Galicia e data do século XIV. Neste percorrido polo patrimonio cultural do Camiño de Santiago portugués, chegamos ao fin, a Praza do Obradoiro, diante da Catedral de Santiago, que culmina todo este camiño de beleza monumental.